Reinventáronse profesionalmente na pandemia. Son os peixeiros de moda dos rapaces do Morrazo que venden peixe por case toda Galicia. Promocionano nas redes sociais onde teñen centos de seguidores. Coincidiron traballando nunha panadería, pero Álex e Dani cambiaron de sector e non se arrepinten. Agora considéranse os peixeiros de moda. Senón non o diríamos. Primeiro temos que crelo nós, e despois o resto do mundo. Coas súas furgonetas chegan a case toda a provincia de Pontevedra, a Santiago e ata reparten en Ourense un día á semana. Un servizo porta a porta que a súa clientela, sobre todo xente maior que vive en lugares afastados, agradece. Venden sobre todo peixe conxelado que empaquetan nunha nave en Cangas, pero tamén compran fresco na lonxa para atender os pedidos. Xa levamos 5 anos, a verdad que temos a moitos clientes que piden casi todas as semanas, xa hai un trato moi familiar, pero bueno, isto vai crecendo, pouco a pouco vai crecendo. É moi fácil, mismamente hoxe en día buscas a nosa empresa del Mar para ti en calquer lado e xa te sae. Mismamente nas redes sociais temos o enlace posto que ti, nada, facendo clic, xa elises a túa ruta de reparto, elises a zona de onde eres, e a partir de aí, por WhatsApp, empezas a recibir toda a nosa mercancía de forma automática, estás ao día de todo o peixe que temos cada vez que nos entra algo. Álex encárgase das redes sociais, un dos éxitos desta pequena empresa na que traballa outra persoa que atende os compradores. Despois de 5 anos de actividade, prepáranse para atender pedidos en liña en toda a península.